Boas noites Galicia e benvidos á Ruada. A esta ruada que principiou esta noite pois ca actuación da banda de música popular de Moaña, Airiños do Morrazo, baixo a batuta do mestre Don Manuel Iglesias. Imos logo a seguir de ruada con esta banda de música popular. Están tocando todos os días, é o que teñen que facer, pero eu teño que rodrigar, non fan outra cousa. Claro, vostede non é profesional desto. Ele sí, por eso... De rapaz non lle tiña medo a cousa ninguna. Ai, claro. Moi ben, don Ramón, pois imos a dedicarlle a vostede e a todos os que siguen a nosa ruada na Televisión de Galicia a actuación deste grupo, desta orquesta que nos chega da Coruña con cancións galegas de hoxe, de onte e de sempre. Unha orquesta